Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Izquierda, tenga palabra el señor Fajardo Recuso. Boa tarde a todos e a todas. Cando xa levamos unha hora de debate e parece que o conselleiro deixou aparcado o unicornio na entrada do Parlamento, vamos a falar da verdade. Porque unha hora falando de política social e aquí non se falou de pobreza. Neste país hai pobreza. En Galicia hai persoas pobres. En Galicia hai persoas que non poden manter a súa vivenda. E vostede tuvo unha intervención de media hora e non nomeou a pobreza neste país. Acaso non existe? Ou é que vostede e o conselleiro que van a poñer de parapeto ante a realidade social deste país? Pouco parapeto poñen. Porque a realidade social está aí fora. E a realidade social di que vostedes son os que provocaron a pobreza, os que expulsaron a xente das súas casas e os que están provocando un drama social incalculable. Que van a facer con eso? Que van a facer con eso? Eu teño preparado o que lle iba a dicir, pero estou certamente indignado coa súa intervención. Cando fala de política social, ninguna soa referencia á situación da desigualdade, da pobreza e dos traballadores pobres. E vostede baseou a súa intervención en tres cuestións. Tres únicas cuestións. A primeira, a Risga. ¿Sabe cal é a situación da Risga neste país? Absoluta inexistencia de proactividade. Eu o venres acompañei unha persoa que pide na rúa a solicitar a Risga no meu concello. Porque é moita xente incapaz de acceder a esa prestación, primeiro, porque as trabas burocráticas son brutais. Dous folios de papeleo, que deberían de ser automáticos dados pola Administración para facilitar o acceso á Risga. Segunda cuestión, control brutal sobre as persoas que acceden á Risga. Para cobrar apenas 400 euros, son máis controlados que o presidente da Xunta de Galicia que se pasea con narcos e non o controlan. Indecente. Me falou vostede, na súa comparecencia de orzamentos da Risga, de que había lista de espera cero. É mentira. 25% de lista de espera. Pero como ocultan vostedes a lista de espera? Porque desaparecen da lista de espera cando lle din que falta un deses 20 papeles que teñen que entregar. E entón, lista de espera cero. Esa é a realidade. Me gustaría que vostede estuvese na rúa, non porque vostede está resolvido, perdón, porque non quero que vostede este na rúa, que me entenda. Que se poña na situación de alguén que está na rúa e vai aos servicios sociais e lle poña encima da mesa eses 20 tantos papeles que ten que conseguir para cobrar a prestación con moita sorte dentro de 4 meses. Que fai? Porque se deixa de ir a rúa ese día non come. Esa é a realidade deste país. E vostede non ten ninguna súa verba para esa realidade. Segunda cuestión. Segunda política. A política de natalidade. ¿Vostede cree que o cheque bebé se vai a solucionar ese tema? 100 euros. Para cada familia que teña un fillo. Estou seguro que todo o mundo hoxe pola noite vai a poñerse a poñer fillos porque os 100 euros son irrenunciables. ¿Sabe que se consigue con 100 euros? Por certo, esos 100 euros que non dicen como se ten que justificar o que se gana ou non. ¿Canto vale un paquete de cueiros neste país? ¿Sabe canto vale un paquete de cueiros? Como mínimo 30 euros. Como mínimo 30 euros. Si o seu neno caga por encima das súas posibilidades, xa non lle chegan os 100 euros. Segunda cuestión. ¿Sabe canto costa un paquete de leite en polvo neste país? Como mínimo 17 euros. ¿Sabes canto consume un neno cada semana? Non chegan os 100 euros para a manutención dun neno. É imposible que ese cheque bebé chegue para nada. Por lo tanto, lle pido que sea vostede realista. Realista. Dúas medidas. Risga e cheque bebé. Insuficientes, que non chegan para nada. E a última cuestión que vostede planteou, en tema de mocidade. Orzamentos de mocidade. A partida máis importante, 4 veces máis grande que todas as demais, para mobilidade transnacional. A solución para os nosos mozos é que se movan transnacionalmente, que emigren, que se marchen deste país porque vostedes non lle dan soluciones. Mire, non lle podemos mercar o seu discurso da autocomplacencia. Vostedes tratan de enganar a Cámara, e mentre vostede trataba de enganar a Cámara, hoxe, nesa hora que tratou de vostede enganar a Cámara, moitas familias teñen que decidir entre se lle dan de comer os seus fillos, se lle compran o material escolar ou se pagan a súa vivenda, porque non poden atender as tres cousas. Que vai a facer vostede con esa realidade? Non é certo que esteamos saindo da crisis. Non é certo. Pero que, ademais, se fose certo, sería máis indecente todavía que, sendo supostamente certo que saímos da crisis, sean capaces de atender a xente que está fora do sistema, que está excluída e que ten unha situación de desigualdade brutal. Vostede non se pode contentar
coa mellora estadística das cifras da pobreza, porque vostede deberá saber que a mellora estadística das cifras da pobreza depende de que a mediana das percepcións salariais e de renda deste país empeorou, e, polo tanto, é máis difícil estar lexos desa mediana. É un tema estadístico. Pero a realidade está fora, que hai neste país moitísima xente que ten dificultades. Que fai facer vostede con esas persoas que, a pesar de traballar, non poden vivir? E lle vou a dar datos. A desigualdade. 95.000 persoas en Galicia cobran menos de 655 euros. 95.000 persoas en Galicia, 655 euros brutos ao mes. Sabe o que significa eso? ¿Sabe que significa que con eso non se pode vivir nunha vivenda? ¿Sabe que significa que con eso se está volvando a xente a insolvencia alimentaria? ¿Coñece vostede a situación de insolvencia alimentaria neste país? ¿Coñece vostede que neste país hai miles de persoas que teñen que decidir cada tres días comer carne se teñen sorte? Porque non o poden facer todos os días. Insolvencia alimentaria. Pero vamos máis alá. Me fala vostede do cheque enerxético. Está de broma, ¿verdad? Está de broma. Mira, yo voy a leer unha resolución. Resolución do seu goberno. Resolución do seu goberno. Último semestre de 2014 se adxudicaron 1.297 cheques de electricidade por un montante de 135.000 euros. ¿Sabe canto significa eso? Apenas 107 euros para cada unha desas familias para 6 meses. Con 107 euros durante 6 meses non se paga nin o mínimo sin encender ninguna súa luz. Sin encender ninguna súa luz. ¿De qué estamos a falar? ¿Por qué nos ven aquí a tomar o pelo? ¿Por qué está intentando enganarnos con tres medidas que son absolutamente insuficientes, que non chegan para atender a xente e que ademais son unha farsa? Porque mire que casualidade. ¿Por qué non son transparentes neste Parlamento, a pesar do que dixo a señora Paula, mentiras, perdón, regalos de la hostia Prado esta mañán? Resolución que di, cantas se concederon. Perdón. Señor Fajardo, non dialogue e continúe coa súa intervención. Faga o favor. Que non entendía moi ben se me falaba Beja Mayo de que me estaba falando. Faga o favor. Perdón. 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 É que eu librei na mili por sordo. Pode falar máis alto. Ah, moi ben. Resolución do Goberno da Xunta de Galicia sobre o ticket eléctrico. Cando fala das que se otorgan, se dice 1.297 otorgadas por un montante de 135.000 euros. Cando se di das que non se otorgan, se saca unha resolución, pero non se di o número. Me podría decir vostede cantas solicitudes non foron atendidas? Podría decirme vostede. Podría decirme vostede, igual que as solicitudes non atendidas, cal é o número de persoas que solicitaron a Risga e se lles denegou? E cales foron os motivos? Porque cando vostede fala de atender a xente que o está pasando mal, debería de explicar que moitas das persoas que non reciben a Risga o fixeron porque, por exemplo, cando hai unha reagrupación familiar, porque non poden atender a súa casa e se van a vivir xuntos a casa dos seus pais, dos seus sogros, dos seus amigos, computan como un solo e se lles quita a Risga. Me podría explicar como é posible que neste país se lles quite a Risga a persoas as que se lles obliga a ir a un curso de formación máis alá do seu concello, que non teñen medio de transporte e como non van e non hai transporte público, se lles denega e se lles quita a Risga? Me podría explicar esa situación? Esa é a realidade. Pero falemos tamén de dependencia. Falemos de como é posible que vostede este a falar de que se mellora a atención á dependencia cando se dan algúnas cuestións que para nós son tremendamente graves. A primeira, 40% de lista de espera na dependencia, absolutamente intolerable nun país avanzado. Segunda cuestión, como é posible os incrementos dos copagos do ano pasado, que vostede me diga agora que se van a solventar. En que cantidades? A canto vai a chegar? 40% de media de incremento do coste dos copagos en dependencia que se fixeron durante o ano pasado. Cale o montante do que vostedes van a asumir? En canto vai a supoñer a cada familia? Porque vostede en período electoral anuncia aquí que se van a eliminar. Pero dígame canto, concrete, concrete. Vostede fixo aquí, falou de eliminar copagos, en canto, en canto. Ah, non o sabe, claro, non ten nin idea. Ah, que non o dixen, o vai a decir. O vai a decir, en que significa ese plan contra a desigualdade. Diga alguna medida, porque vostede ven aquí, solta unha inflama, pero non di ninguna súa medida concreta, porque non existen, porque vostede veo aquí a facer electoralismo. E cando me fale da capacidade da tendencia, de atención aos dependentes, me gustaría que explicase, sí, remato, señora presidenta, como é posible que se dé atención adecuada aos dependentes cando se vulneran os dereitos dos traballadores de seu servicio. Que vai a facer vostede coas sentencias de vulneración de dereitos laborais do seu servicio? Que vai a facer vostede con esas situacións que se dan que impiden dar en correcta atención no seu servicio? E por último, tampouco lle podo mercar o discurso de incrementar ou duplicar
as axudas ao terceiro sector. Claro que hai que axudar ao terceiro sector, duplicar ou cuadriplicar, pero sabe usted por que hai que facer eso? Porque o seu departamento fai desadete de funcións, e, polo tanto, neste país, os servicios sociais se están facendo polas familias e polas entidades do terceiro sector sin ánimo de lucro, porque o Estado omite a súa responsabilidade de atención a xente que o está a pasar mal, e por eso hai que incrementar as axudas, porque se neste país non existesen sociedade civil organizada, nin existise o paraugas das familias, hoxe habría un incendio social de magnitudes dramáticas. E iso é o que vostede ten que explicar. Por tanto, lle pido, xa yo dixen na súa comparecencia na comisión, que foi a mesma que hoxe, que me concrete os datos, que me concrete os plans, e que me diga por que vostede, despois de comparecer dúas veces neste Parlamento, todavía non recoñece que neste país hai pobres. E o pode decir, hai pobreza, existe. Lle pido que recoñezca cando menos.